Nos estamos especialmente satisfeitos dos avances que ten sufrido o sistema educativo galego ao longo dos últimos anos e a pesares das moitas dificultades que temos vivido nestes anos de crise, non? E, polo tanto, estamos satisfeitos de que Galicia avance en distintos rankings internacionais, como é o informe PISA. Estamos satisfeitos en que o fracaso escolar, o abandono escolar retroceda posicións en Galicia. Estamos satisfeitos desa aposta permanente, continuada, pola formación profesional que vimos de vivir ao longo dos últimos anos e que creemos que temos que seguir apostando nos seguintes. Estamos moi satisfeitos como conxunto da cidadanía da implantación deste modelo de plurilingüismo que está a ser ben acollido por parte das familias galegas que ven nese modelo de plurilingüismo un avance importante na educación dos seus fillos e, en definitiva, estamos satisfeitos de todo o que ten que ver nas políticas de inclusión e de igualdade de oportunidades do noso sistema educativo. Estamos orgullosos de contar en Galicia cun amplo sistema de apoio ás familias que se materializa en tres políticas concretas: transporte escolar, comedores escolares e libros de texto. Nesas políticas, a Xunta de Galicia adica en torno a 12 millóns e medio de euros cada ano para garantir o acceso a un transporte escolar que é gratuito, a un sistema de comedores que é gratuito ou custa menos un euro o día para o 86% do alumnado galego e un sistema de préstamo de libros de texto que atende a quen máis o necesita, as familias con ingresos máis baixos. E, polo tanto, imos reflexionar sobre o noso sistema educativo, sobre o sistema de apoio ás familias que acompaña o sistema educativo galego, sabendo que Galicia é un referente no conxunto do noso Estado, e por iso o Partido Popular ten apostado por Galicia e ten decidido que a sede onde celebrar esta Convención Nacional de Educación tiña que ser Galicia. Mañán imos reunir a máis de 500 docentes de toda Galicia nesta Cidade da Cultura para avaliar a situación actual do noso sistema educativo e os retos de futuro os que nos enfrontamos. No, no.